Mariña, na lonxa de Burela, tivo lugar esta mesma tarde a última poxa antes do Nadal. Os camaróns superaron os 200 euros o quilo, un prezo o que tamén se aproximaron os santiaguiños, ambas as dúas especies con escasas capturas. A última poxa na lonxa de Burela antes do Nadal comezou coa venda do marisco capturado pola frota de baixura, que foi escaso debido ao mal tempo. De feito, os poucos camaróns que se ofreceron superaron os 200 euros o quilo. Pola súa parte, os santiaguiños acadaron os 195. Pillamos un pouco de lubrigante a 63 e pico e pillamos algún santiaguiño a 180 e pico, un pouco de un lotiño de santiaguiño. E despois nada, pasou o camarón, un pouco de camarón, nos tocou a nosotros a 200 e algo. Collín un lotiño de nécora pequena para ter para algún compromiso, e o mismo un lotiño de santiaguiño pequeno porque, bueno, foi ben de precio porque era o que quedaba pequeno e nada, para eso, simplemente para poder salvar algún compromiso que des nestas datas e bueno, tal como están os precios e o pouco produto que hai non se pode facer moito máis. Aínda que tampouco había moita cantidade de peixe, si había máis variedade. A última hora puxonos a venda robalos de máis de 5 kilos, que na anterior poxa chegaron a superar os 200 euros a peza. Acadaron os 45 euros de precio máximo, as pezas xa de 3, 4 kilos, algunha incluso máis grande que houve na lonxa, e despois as pezas xa de entre quilo e quilo e medio, pois anda así, rondaban os 40 euros. A que será a última poxa do ano na lonxa Burela está prevista para o luns vindeiro.